Bulo ou realidade? Coa directiva, as diferencias salariales non poderán superar o 5%. Isto significa que as bandas salariales, lóxicamente, non poderán ter unha amplitud maior que ese 5%. Calquera diferencia por encima dese 5% vai supoñer discriminación salarial. Bulo, verdad? Tiqui, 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 tiqui. Se unha empresa detecta unha brecha en calquer nivel salarial superior ao 5%, o que vai a ter é que justificar porque esa diferencia salarial é de un 5%. Lóxicamente é un bulo, non quere dicir que directamente sexa discriminación salarial. É algo parecido que xa temos de auditoría retributiva, donde xa tiñamos que xustificar esas diferencias salariales, pero con un límite de un 25%. A directiva o que vai obligar é que se faga unha evaluación conxunta coa representación das persoas traballadoras. Isto vai a supoñer que os teus sistemas retributivos e as túas bases de datos teñan unha solidez. Polo cal, as brechas salariales teñense que ver como que se teñen que ver. Un indicador de diferencias estruturales entre homes e mulleres, pero non deben de interpretarse automáticamente como un indicador de discriminación. Un beso.